quere ver o Antela sempre mellor do que igual está. Eu de fútbol, a verdade, entendo xustiño, un pouco por presión de medios e social e tal, vaste metendo, agora tendo o neno tamén metido nas categorías e o Antela pois tamén. E, bueno, é o que comentábamos antes, non? Eu sempre lle digo bueno, teño moi boa relación con Forri, co fillo, co Juan, sempre tiñamos así ele sempre estaba como moi preocupado de que o Antela se nutría da canteira, non? De que houbera relevo, que houbera... E iso eu creo que máis alá de que se consigan pois, grandes xestas aí, non? O vaya que sí, non? Pero eu creo que hai moi boa canteira. Hai moi boa canteira. Isto quere dicir que facendo as cousiñas un poquinho ben, a comarca sí que pode dar xinzo, sí que pode dar rapaces, non? Que non só nas categorías nas que está ahora Antela, sino que quen di que non de vista ao futuro, pois que aquí podan seguindo facendo as cousiñas ben, traballando como se está traballando desde pequeniños hasta agora, que non nos di que de aquí podan salir figuras de primeiro orden, non? Ao final é o que se trata, que xa hai se pousa unha canteira potente que nutra todo. Bueno, por unha cuestión casi sentimental, a principal é a escultura homenaxe á pantalla da figura tradicional do Entroido, que se colocou no 98, a primeira escultura pública. Esa sería un poquinho a que máis leva un canto así, non? E, bueno, pois outra escultura potente que foi unha sorpresa así a nivel social e tal, por o impacto, por a envergadura, un poquinho por todo, pois a que está en Ourense, ao lado da Ponte do Milenio, Nexus, que como unha especie de alegoría á capacidade de superación da persoa, unha sexta ponte virtual, máis que para atravesar unha eiva pois holográfica como o río Miño, pois unha ponte virtual ceo-terra, seguindo xogando con esa idea de trascender, non? Da capacidade de trascender o físico das persoas. E outra, bueno, pois un poquinho máis por proximidade temporal e tal, a última que se instalou, que aínda está pendente de inaugurar, a Dama da Lagoa, que tamén, bueno, por a súa monumentalidade, por a temática, por os tintes conceptuais que ten a prol da feminidade, do feminismo, de reivindicar toda a cuestión que ten que ver coa muller. Esas serían así un pouquiño os tres pés da... E, claro, a primeira idea era facer, bueno, como un tridimensional ou o que comentábamos antes, un trofeo máis ao uso, non? Pero, bueno, a mí ocurre-me facer así como un bosquexo, non? Unha cousiña rápida que tuvera o seu interese e, bueno, con un rematiño así acorde a un tema de conmemorativo, honorífico, premios e demais. E enfocámoslo así fácil, pois por un dibuxiño dun zurdo. Eu creo que sí que o hai. E, claro, non sabemos onde está a beta boa, non? Como nunha canteira, cantos metros teremos que afondar, pero seguro que o hai, segurísimo que o hai, e o traballo destes anos estaba a demostrar, porque, bueno, todos somos conscientes dos movimentos que hai, e outros clubs pendentes dos nosos rapaces que veñen chamar, que veñen preguntar, que se puderan levarían algún, etc. Eso é sintomático de que hai un potencial,